Ola, que tal? Moi boas e moi benvidos unha semana máis a súa cita coa actualidade do sector vitivinícola das Rías Baixas. Estamos a piques de comezar unha nova edición de Orixe e Calidade. Pero antes, temos que facer unha pequena pausa para ir coa cabeceira. Póñanse cómodos que arrancamos. A clave contra o mildeu. Melody Combi con nova formulación en gránulos dispersables e maior seguridade para os aplicadores. Melody Combi, con 4 tratamentos autorizados que grazas á súa potente actividade preventiva, curativa e antiespolulante consegue a mellor producción do seu viñedo. Melody Combi, a clave contra o mildeu. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón Yesclip. Todo para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón Yesclip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Profiler, a referencia contra o mildeu da vide que gracias á acción prolongada da fluopicolida e do produto sistémico Fosetil, cos seus 3 tratamentos rexistrados, engaden unha protección completa aos ácidos e follas proporcionando unha tranquilidade absoluta ao viticultor. Profiler, máis noites de sono tranquilo. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Soy único. Calma y tormenta. Soy sal en la fruta. Sensaciones nuevas. Soy Atlántico en la tierra. Soy el vino entre los vinos. Inconquistable. Mar de Frades. Inesperadamente único. Novo cobre Super S. Continúa a tradición de Singenta nos cobres cun produto de alta calidade. Cobre Super S, especialmente deseñado para os tratamentos logo do grao de Herbella. Cobre Super S, un produto totalmente axeitado ás castes galegas. É de Singenta. A pesar de que as condicións están a ser óptimas para o desenvolvemento do mildeu, ben é certo que nesta campaña a enfermidade non está a ter unha incidencia importante nos viñedos da denominación de orixe Rías Baixas. Así as cousas é moi importante manter as aplicacións fitosanitarias ao día e tamén realizar correctamente os labores culturais para garantir o correcto aireado do acio. Falamos destas cuestións con Rosa Pérez, da Estación Fitopatolóxica do Areeiro. En principio, temos que dicir que a pesar de que este ano houve unhas excepcionais condicións para o mildeu nas últimas semanas, a verdade é que nós o que miramos nas fincas da nosa rede de seguimento e máis en outras que, como sempre poñemos no boletín, tamén visitamos, a situación é moi boa. En canto a desenvolvemento da uva e demais, tamén ao principio parecía que iba a estar un pouco atrasada, pero coas chuvias e a boa temperatura dos últimos tempos, a verdade é que a uva medrou moito, entón digamos que está
en principio e en xeral, nunha situación moi boa. Como todo o mundo sabe, estamos tendo un tempo de bochorno, de tormentas, entonces eso implica calor e humidade, que son condicións tremendamente favorables para esta enfermidade. Entón, o nivel de alerta ten que ser máximo, porque o risco é máximo. Agora, levando un plan de tratamentos fitosanitarios axeitado, é moi importante, que para min é o máis importante en este ano, facendo labores culturales que son básicas e que son de sentido común, como é procurar que a viña teña a maior ventilación posible, pois se pode estar controlando ben o mildiu. Desde o punto de vista da enfermidade, non é conveniente que haxa choivas, nin que haxa un exceso de humedade. Non é necesario tampouco que haxa choivas. Hai que darse conta, por exemplo, de que nos últimos tempos, aínda que había días nos que non caeu unha gota de choiva, sí que houbo polas nieblas que hubo ou porque había unha humidade exagerada, o mellor ten habido máis de 12-17 horas de humidade foliar nun día. A humidade foliar é unha condición fundamental para o ciclo do mildiu. E se sumamos a iso unhas temperaturas de 25 largos, pois evidentemente a enfermidade debe ser moi favorecida. Entón, a hora que chova, pois non sería o máis conveniente porque estamos aínda nun período de risco. Segundo as previsións, parece que agora vamos a ter novamente unha época de verán, que non sei canto durará, pero eso vai a ser beneficioso en xeral para a viña. Un exemplo vou a poñer para que vos fagades unha idea. Nos vimos agora dunha finca na que o último tratamento dimos o 21 do mes pasado, aínda que estamos nunha época de risco, o nivel sanitario é tan bo, tan excelente, que non vamos a intervir, porque está perfectamente a uva e non ten sentido aplicar un tratamento. O que hai que facer, que é o que insisto sempre nos avisos fitosanitarios, é revisar o viñedo. Si vemos que os síntomas que pudiéramos ter non avanzan e que estamos facendo as cousas ben. Si vemos que aparecen novos síntomas, hai que intervir. De feito, sabemos de xente que nos acaba, bueno, de feito agora me acaban de chamar dicindo que hai xente que está dando tratamentos cada 3 días e non son capaces de controlar o mildio. Pero tamén é unha viña, según parece, que está totalmente invadida de vegetación, que non se fixeron esas labores de ventilación fundamentais este ano, tan importantes como tratar e facer ese tipo de labores. Entonces, vigilancia máxima é solamente tratar si realmente se ve que avanzan os síntomas ou que non están curados os síntomas que xa había. Nese caso, hai que ter en conta que de momento, tanto a principios de campaña como aínda agora, estamos dando produtos que son sistémicos ou penetrantes. Estes produtos, con que este a viña seca e non chova nunha hora, 1 a 2 horas aproximadamente entre a finalización do tratamento e que se inicien as choivas, é suficiente. Entón, en ese caso, o único que temos que saber é que se despois chove de forma continua, vamos a reducir o período de protección teórico do produto, pero seguimos estando protegidos. Entonces, ao mellor, pois a xente que trata sin revisar a viña e que trata porque lle toca, digamos, ten que pensar que se lle tocara a tratar o mellor os 11 días, o mellor tiña que tratar os 9. Pero con que pase 1 ou 2 horas por maior seguridade entre o tratamento e o inicio das chuvias, estamos protegidos. As viñas xa nos dicen realmente cal é a vegetación sobrante. É aquela que, digamos, envolve de moitos racimos que vai a dificultar que, ainda que tratemos cun atomizador que move a vegetación, non a move na medida necesaria como para que chegue o produto a todos os puntos. Entón, insisto, todas esas varas que se ve claramente que sobran e que dificultan a penetración dos fungicidas á uva, hai que eliminalas. Tamén unha cousa importante, agora xa se poden empezar a facer as labores de esfollado, que, digamos, eliminar follas no entorno dos racimos, pero hai nas que facer de xeito moderado, que hai en algunhas comarcas que agora hai unha tendencia a deixar os acios totalmente desprovistos de folla, e iso non é conveniente, entre outras cousas por sentido común. Se non ten folla, non hai quen lle proporcione alimento a eses acios, entón non medran. O que faría é o que poño nos avisos. Vamos a ver, revisión das viñas, ademais cada propietario ten máis ou menos idea de cales son as zonas da súa viña que son
donde habitualmente ten mildio por o motivo que sea, pois porque está cerca dun muro, entonces hai menos ventilación, etcétera, etcétera. Entonces, que se revisen as viñas. Todo o mundo xa conoce o mildio a estas alturas, entonces non fai falta revisar hectáreas e hectáreas, con revisar as zonas a priori máis sensibles por a falta de ventilación é suficiente. Despois, que son viticultores destes que son, digamos, de fin de semana e que xa fai tempo que deron a última intervención, pois hai que ser, digamos, o mellor poden dar un tratamento por seguridade, pero en xeral eu, vamos, manteño o mismo nivel máximo de alerta porque as condicións son moi favorables, pero cos mínimos cuidados de saber que tratamos ben, que temos ben a maquinaria de tratamento, moi importante, moita xente non lle dá importancia e tena moita, e que as labores culturales se fan ben. En principio este ano, digamos que a enfermidade ata o de agora non tuvo unha agresividade tan forte como para xerar pérdidas e o estamos vendo en xeral. Os viticultores normalmente dicen que sí, que as teñen estupendas, que dan ben os tratamentos, etc. Pero nós temos visto dar tratamentos cunhas condicións de vento que son incompatibles con unha boa intervención. Temos visto tratamentos en que a velocidade é demasiado elevada, non estamos facendo unha carreira, temos que facer un tratamento en condicións. As boquillas ao mellor non están todas funcionando ben, non botan a mesma cantidad de produto, non botan o produto que teñen que botar. Esas son normas básicas que aquí en Galicia normalmente non se lle presta a importancia que ten, pero sí que se ten descuberto moitos fallos nos tratamentos por ese motivo. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeu cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Concello de Cambados e Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas asinaron a semana pasada o convenio de colaboración para a celebración da Festa do Albariño deste ano. Fátima Vale e Juan Gil quixeron salientar sobre todo a armonía que existe entre o Concello e o Consello Regulador. A alcaldesa de Cambados e o presidente da Denominación de Orixe Rías Baixas escenificaron a boa sintonía entre ambas entidades. Fátima Vale e Juan Gil asinaron o convenio para a celebración da Festa do Albariño, un documento acordado xa hai semanas. Segundo, indicaron a boa relación entre o Executivo local e o Consello Regulador é unha evidencia. O motivo, non, por decirlo así, desta asinatura deste convenio é máis ben pois para demostrar ou decir que é certo que entre o Concello e o Consello Regulador existe unha boa relación, que é o que realmente debe ser, e, bueno, pois todas esas especulacións que existían sobre que non había relacións entre o presidente do Consello Regulador e a alcaldesa de Cambados, pois que non eran certas. Aquí estamos os dous para a asinatura deste convenio e queremos que as relacións pois se sigan mantendo como tal agora. O presidente do Consello Regulador defendeu a necesidade de manter e mellorar a festa, algo que se consegue, dixo Juan Gil, con este convenio co que se normalizan as relacións entre as dúas institucións. Con este convenio ponemos negro sobre blanco cuáles son las relaciones y las buenas relaciones y cuál es la intervención del Consejo Regulador en esta fiesta del Albariño, que necesariamente pues tiene que ser de primer orden. Básicamente yo creo que es lo que veníamos haciendo, pero puesto en un documento para que todo el mundo sepa cuál es la responsabilidad de cada uno y las competencias de cada uno. Creo que así queda muy bien establecido cuál es la colaboración del Concello de Cambados con el Consejo Regulador y esperemos que dure muchos años. Co rubricado convenio do Albariño, Concello de Denominación de Orixe comprométense a recuperación dos festexos pros veciños e o intento de regular a afluenza de público ao Paseo da Calzada, cumprindo a normativa legal vixente en materia de horarios. As casetas poderán pechar antes das 3:30 da madrugada como hora tope. En torno ás 3:30 creo que non se podía seguir vendendo viño e xa pois, empezar a proceder co peche. Evidentemente, o que sí que non podemos limitar é o horario mínimo, entón todas aquelas casetas que queiran pechar antes, por suposto que teñen absoluta liberdade para poder facelo. Unha medida, segundo, defenden que busca dignificar a festa do Albariño. Los vinos de Rías Baixas ahora mismo están teniendo un tirón en los mercados muy importante. Necesitamos que nos venga una buena cosecha, por cierto, para poder abastecer los mercados. Y yo creo que con el tirón que también está tirando Cambados con el turismo, pues puede ser una muy buena celebración.
O Enobus xa circula polos recursos enoturísticos da comarca. Esta semana a actividade do Concello de Cambados celebrou a súa viaxe inaugural deste 2018. Tempada que chega con varias novidades. Vai ser durante o mes de xullo e agosto, todos os días, de luns a venres. Este ano temos novidades importantes, como son a imaxe de Gogue, como a imaxe do Enobus, e tamén hai algunha novedade, como son as catas de espumosos na visita ao Museo do Viño, e tamén este ano, e aquí xa por primeira vez hoxe, tamén cando se visita a adega, pois os últimos 5 ou 10 minutos, pois os amigos, a Fundación de Amigos do Camiño Portugués de Santiago tamén nos van a facer unha breve reseña pois das variantes ou das rutas xacobeas que pasen preto desa adega que estemos visitando. Representantes de adegas, de empresas organizadoras de eventos e do sector turístico foron os primeiros viaxeiros deste Enobus, que tivo como paradas a Fundación Manolo Paz e a adega cambadesa Don Olegario. Pois me parece interesante que a xente tamén chegue a aldea, que no fondo ten un paisaje fantástico, que é único, porque aquí as parras están elevadas do chan, e tamén digamos que unha maneira de que a xente o disfrute, non? Se queren hai visita guiada, senón pois tamén hai un plano por onde les van descubrindo as obras por aí. E despois tamén aí se necesita unha explicación, pois temos aquí a xente preparada para iso. Esperamos que lle sigan dando continuidade. Eu creo que é unha forma moi positiva de dar a coñecer as bodegas, sobre todo as de Cambados, e tamén a dar a coñecer os viños, sobre todo os albariños, e tamén os Rías Baixas, basicamente. Esperemos que, a parte desta iniciativa do Enobus, fáganse outras así enfocadas tamén ao mundo do viño. É unha forma de facer, eu creo que é unha forma de facer cultura de viño, sobre todo na xente xoven, non? Os tickets para participar desta experiencia enoturística xa están á venda e poden adquirirse na Oficina de Turismo de Cambados. E a verdade é que un produto, pois eso, son 2 horas e media, un produto ameno, un produto que dinamiza un pouco a produción e a oferta enoturística en Cambados, e aínda que temos estes días mal tempo, pois xa se están comercializando na Oficina de Turismo os tickets de venta. Aí hai, pois para os nenos, para as familias, hasta 9 anos, teñen entrada gratuita, e de 10 a 17 van a ter un custe de 6 euros e os adultos 12 euros. Dende o Concello confían no que naceu como proxecto estrela no programa da Cidade Europea do Viño 2017 e agardan que a fórmula supere incluso o éxito do ano pasado. Este é un produto enoturístico, un produto que queremos integrar experiencias, os nosos recursos naturales, paisaxísticos, e combinalos coas visitas ás adegas. E, esperamos que este ano pois sea tan exitoso, polo menos, como o ano pasado. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Soy único. Calma y tormenta. Soy sal en la fruta. Sensaciones nuevas. Soy Atlántico en la tierra. Soy el vino entre los vinos. Inconquistable. Mar de Frades. Inesperadamente único. Esta fin de semana As Neves está de festa. O Concello acolle o seu tributo aos viños tintos de Rías Baixas, unha celebración que foi presentada a semana pasada no Pazo Mugartegui en Pontevedra.
O Concello das Neves xa ten todo listo para celebrar unha das citas máis agardadas no seu calendario, a súa 13ª edición da Festa do Tinto Rías Baixas, un evento que se desenvolverá ata o vindeiro 8 de xullo, unha celebración que ofrecerá 2 semanas con multitude de actividades que terán os viños desta denominación de orixe como principal fío conductor. En algunha medida recolle esta edición un proceso que iniciamos nestes últimos 2 anos que significa incorporar dentro da festa na fase de promoción elementos de carácter profesional, é dicir, catas que poidan permitir o mellor coñecemento dos viños que temos no noso entorno, e ao mesmo tempo tamén procedimentos de participación máis pública, máis ciudadana, máis de xente non involucrada directamente no mundo profesional do viño, de maneira que se poida disfrutar da degustación deste produto en entornos que hasta ahora non se tiñan incorporado dentro da festa. Unha cita onde haberá degustacións, música e, como non, a tradicional Ruta dos Pinchos que se desenvolverá ata o día 6. Incorporamos tamén unha nova edición da Ruta dos Pinchos Rías Baixas. En algún momento temos a intención de chamarlle a Ruta dos Tinchos, pero, bueno, se quedou aí nunha intención. Hai 6 establecementos de hostelería involucrados nesta ruta, en donde se establecen unhas bases de participación para que a xente que vai a coñecer estes establecementos e os viños que ali se van a servir poidan valorar, puntuar e finalmente participar nun sorteo de premios derivado dese proceso. Un viño, o tinto das Rías Baixas, que cada vez está tendo máis calado entre a poboación. Saben ustedes que dentro del paraguas de Rías Baixas están contemplados no solamente los vinos blancos, sino la elaboración de vinos tintos. De hecho, muchas veces lo utilizamos nosotros como ejemplo para demostrar que no nos llamamos denominación albariño, sino que somos Rías Baixas porque es el nombre de un territorio, ¿no? As características destes caldos da DO serían as seguintes. Yo creo que la característica fundamental, que es lo que nos está abriendo las puertas, sobre todo en los mercados internacionales, yo creo que nosotros, frente a la caracterización de los vinos tintos o el resto de la caracterización de vinos tintos españoles, nosotros somos un tinto atlántico, con una influencia enorme pues de nuestra climatología, de nuestra meteorología atlántica, nuestra climatología oceánica, con lo cual le aportan frescura a los vinos, aportan muchísima fruta y son vinos con una carga aromática. Pois xa o saben, ata o 8 de xullo poderán desfrutar dos mellores tintos galegos nesta 13ª edición da Festa do Viño Tinto de As Neves, unha cita que contará con alrededor de 30 marcas pertencentes a unha quincena de adegas desta denominación de orixe e cuxos días grandes desta festa serán o 7 e o 8 de xullo. A clave contra o mildeu. Melody Combi con nova formulación en gránulos dispersables e maior seguridade para os aplicadores. Melody Combi, con 4 tratamentos autorizados que grazas á súa potente actividade preventiva, curativa e antiespolulante consegue a mellor producción do seu viñedo. Melody Combi, a clave contra o mildeu. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. É posible pedir máis. Máis que un antioidio con efecto sistémico do tebuconazol. Flint Max, con acción preventiva, curativa e actividade prolongada, controla oidio, botritis e black rot. Flint Max, con 3 tratamentos autorizados e unha dosificación reducida. Flint Max, é posible pedir máis. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. Seguimos co repaso da actualidade na sección das breves.
A nada 2017 da denominación de orixe Rías Baixas foi cualificada polo Pleno do seu Consello Regulador como moi boa. Así o anunciou a semana pasada o presidente da ADO. A decisión foi tomada o pasado 21 de xuño en base a un informe técnico desenvolvido polo órgano de certificación e control que incluía datos relativos á colleita e vendima 2017, así como as análises sensorial e físico-química levadas a cabo ata o pasado 31 de maio. Tamén se tiveron en conta os premios obtidos en diferentes concursos a nivel nacional e internacional, así como as primeiras valoracións nas guías de viño. Juan Gil destacou da nada 2017 a súa gran tipicidade en nariz e en boca. Por outra banda, o informe do órgano de certificación e control sinalou que a 31 de maio de 2018 a ADO Rías Baixas xa cualificara case 14 millóns de litros da nada 2017, de novembro de 2017 a maio de 2018. Trátase de case un 19% máis con respecto ao mesmo período da nada 2016. Ademais, esta cantidade representa preto dun 52% do viño elaborado na colleita 2017, rondando os 27 millóns de litros. Na actualidade, máis do 26% destes caldos destínanse aos mercados exteriores. Martín Codax completa a súa programación cultural para este verán. As actividades que a Adega Can Badesa ten preparadas para a época estival inclúen unha exposición fotográfica e experiencias enoturísticas. Un dos pratos fortes son as Tardes do Atlántico, unha innovadora experiencia na que se pretende conseguir que os participantes viaxen a través dos sentidos pola esencia atlántica e das Rías Baixas. Neste ciclo, Martín Codax tamén propón unha nova forma de achegarse á gastronomía galega, con maridaxes arriscados entre diferentes pratos e unha selección de viños da súa adega. Esta semana celebráronse as primeiras citas protagonizadas polos caldos da Adega Can Badesa, que amosaron a súa versatilidade combinando con sushi e queixos. Mañá será a quenda das conservas. Esta foi a primeira semana das Tardes do Atlántico, pero a actividade manterase durante todo o verán. Os interesados poderán inscribirse en enoturismo@martincodax.com. A Adega Lagar de Cervera consolida o seu viñedo propio como o maior da denominación de orixe Rías Baixas, incorporando 24 novas hectáreas a 75 en propiedade que xa tiña ata a actualidade. A nova finca chamase Silvosa e foi plantada con 13 hectáreas de uva albariña, que se destinará no futuro a elaboración do monovarietal Lagar de Cervera e o viño do Rosal Pazo de Seoane. Finca Silvosa nace dun traballo que se iniciou hai 15 anos coa busca e compra de pequenas parcelas de terreo. Segundo explican dende a Adega, foron necesarias ao redor de 800 fincas para dar forma a esta plantación, das cales algunhas non acadaban os 50 metros cadrados ou pertencían a varios propietarios. Antes de poder preparar o terreo para a plantación foi preciso realizar un exhaustivo estudo arqueolóxico debido aos indicios de restos romanos de busca de ouro na zona. Estas novas 13 hectáreas de viñedo terán unha densidade de plantación superior á habitual da de Rías Baixas, co obxectivo de optar unha maior calidade reducindo a produción unitaria por planta. Serán conducidas cunha espaldeira complexa que permitirá desenvolver unha gran superficie de follas exposta ao sol para garantir a súa perfecta maduración. Tamén permitirá optimizar os tratamentos contribuindo ao cuidado medioambiental e producindo unha uva máis sana. E ata aquí chegou a edición desta semana de Orixe e Calidade, pero non esquezan que o vindeiro xoves volven ter unha cita connosco e con toda a actualidade do sector vitivinícola de Rías Baixas. Ata entón, sexan felices. Novo cobre Super S. Continúa a tradición de Singenta nos cobres cun produto de alta calidade. Cobre Super S, especialmente deseñado para os tratamentos logo do grao de Herbella. Cobre Super S, un produto totalmente axeitado ás castes galegas. É de Singenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito.
É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Soy único. Calma y tormenta. Soy sal en la fruta. Sensaciones nuevas. Soy Atlántico en la tierra. Soy el vino entre los vinos. Inconquistable. Mar de Frades. Inesperadamente único. Profiler. Máis noites de sono tranquilo. Profiler. A referencia contra o mildeu da vide que gracias á acción prolongada da fluopicolida e do produto sistémico Fosetil cos seus 3 tratamentos rexistrados engaden unha protección completa aos ácidos e follas proporcionando unha tranquilidade absoluta ao viticultor. Profiler. Máis noites de sono tranquilo. Bayer. Distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. É posible pedir máis. Máis que un antioidio con efecto sistémico do tebuconazol. Flint Max, con acción preventiva, curativa e actividade prolongada, controla oidio, botritis e black rot. Flint Max, con 3 tratamentos autorizados e unha dosificación reducida. Flint Max, é posible pedir máis. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual.